Chámame Ana Hermida Iglesias, antes chamábame Ana Hermida Iglesias ou Hermida con H, son de Barreiros e nací no ano 83. Tomei a decisión ao redor dos 25 anos, que era cando eu comezaba a crear a miña vida de forma autónoma, incorporarme ao mercado laboral, un pouco para que fora o inicio tamén desa miña vida propia e de cara a sentar as bases tamén de cara ao futuro e poder facer ese traspaso dos apelidos de xeito orixinal e restablecidos. Porque no caso de Hermida ten unha orixe toponímica moi evidente e Iglesias non existe no noso idioma. O meu maior medo cando restablecín os apelidos era que tivera algún tipo de problema burocrático á hora de documentos, pero a verdade é que non tive ningún problema, foi todo moi normalizado e a verdade é que foi moi sinxelo. Acudín ao Rexistro Civil Municipal, fixeronme eles mesmos o oficio, en moi pouco tempo foron restaurados perfectamente, despois cambiei o documento de identidade, pero a verdade é que non me xerou ningún tipo de problema. Cando fixen o cambio, miña irmá tamén o fixo ao pouco tempo, co cal as dúas restablecemos os apelidos. Recuperar os nosos nomes, os nosos apelidos no idioma galego que nos identifica como pobo é fundamental para sentirse parte dun colectivo, para ratificar ese sentimento de pertenza e deixar esa herdanza de cara ao futuro individualmente nas nosas familias, pero tamén como pobo. Pronúnciate, con nome e apelidos en galego. Agora é fácil.